Pro alcalde de Pontevedra, os incidentes do sábado protagonizados por un grupo de traballadores de ENCE durante o pregón das festas da Peregrina foron premeditados. Foi, desde o noso punto de vista, do meu punto de vista como alcalde, un acto de violencia premeditado e planificado contra a cidadanía de Pontevedra e tamén contra os seus máximos representantes, non? Miguel Anxo Fernández Lores non dúbida tampouco a hora de sinalar responsables. Asegura que Partido Popular e a propia ENCE están detrás das protestas. Que se dediquen a traballar buscando alternativas á ubicación ilegal de Louriza. Que paren a violencia, a empresa e o Partido Popular, porque sabemos que poden parala se queren. E tamén que lle pidan disculpas á sociedade pontevedresa porque son os últimos responsables da situación na que están os postos de traballo da fábrica de ENCE. Pro rexedor, a situación actual da empresa raíz da sentenza da Audiencia Nacional que declarou ilegal a prórroga concedida por Mariano Rajoy é resultado dun fracaso na xestión da propia pasteira e do Partido Popular por non buscar unha localización alternativa. Tanto a empresa como o Partido Popular sabían, xa hai 30 anos ou máis de 30 anos, 32, non? De que a concesión de ENCE remataba no 2018, en vez de dedicarse a buscar alternativas ou ubicacións alternativas, o que fixeron foi intentar enganar, en primeiro lugar, os traballadores, en segundo lugar, a cidadanía de Pontevedra, pois aprobando, no caso de Mariano Rajoy, unha prórroga que se demostrou que era ilegal, e saltándose mesmo a legislación vixente que ten a Xunta de Galicia. Fernández Lores criticou tamén o comportamento de varios edís do Partido Popular tras os incidentes do sábado, cando se deixaron ver vestindo os chalecos amarelos dos traballadores de ENCE. Como alcalde de Pontevedra, nunca pensei que membros da Corporación de Pontevedra avalaran actos de violencia contra a Corporación Municipal e o seu alcalde. Pedirlle ao Partido Popular que faga examen de conciencia e que lle pida disculpas tanto a este alcalde como a corporación, como a toda a sociedade pontevedresa. A Policía Local de Pontevedra está a analizar os feitos para trasladar o atestado á Fiscalía, aínda que dende o Goberno Local consideran que o Ministerio Público debería actuar de oficio.